día, mais traemos correo comercial. Ahora aquí vamos a dejar a la gente ya repartiendo. A ver, vamos a empezar a meter la publicidad aquí en cada uno de los carros. Nací en Caracas, Venezuela, pero mis padres emigraron en el 74. Fillo de galegos, entón. Correcto, de aquí, de Celanova. Podríanos abrir a porta, por favor? Moitas gracias. Venga. Y así todo el día, subiendo, bajando y conduciendo. Yo los pies no los muevo, pero las caderas lo que quieras. Sí, esa hora. Y rápido. Pois veña, pois rápido, Se están enfriando, ahí parados se Non me enfrían. acaba comigo, tío, só me fai andar correndo toda a mañá. Máis rápido, dalle máis rápido. Entonces entrenarías a xente bastante famosa, non? No club, nos nosos comezos, pois estuvo Álvaro Pino, comenzou aquí con nós e foi un Daquelas que había a canción aquela que Álvaro Pino comprou unha Vespino, Sí. non? Aí, moi bien, moi bien. Así, xa chegará. Bueno, pero isto como se colle? Así. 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 E ahora cando haiga que parar, como veña, facemos? Veña. Vamos, vamos cacareando. Por aí adiante. E sempre te dedicaches a isto? Non, eu estudiei empresariales, económicas. Sí, hombre. Sí. Churras, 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 churras. E despois fixen un máster en Santiago, Administración Financiera e Tributaria. Que xa me dirás tanto estudiar pa... E non traemos blog de notas nin nada. Non fai Tú xa falta. tes cabeza, Hai non? confianza. Ajá. Churras, churras, churras. Isto é unha feira, eh? Ai, meus amigos, preparádevos pa hoxe, que nos vamos co Club Ciclista Spol de Porriño. Vamos coñecer a Horacio Barros. Mi madre, con esta bicicleta vámoslle meter unhas pasadas que pa qué, eh? E despois pa seguir, vámonos con Jorge, que temos que ir repartir publicidade, é dicir, queimar suela sin parar. E pa queimar, queimar, tamén a vamos queimar con il, que é un bailarín bárbaro, eh? Vámoslle meter unhos pases de baile. Pero sí, despois pa acabar, vamos papar con José Luis, o rei dos capós, da de Villalba. Capós Aurora Así que, estades preparados? Pois veña, que arrancamos. Soy Jorge Rodríguez, jefe de equipo de Lidergal Publicidad. Este es uno de nuestros coches para reparto y vamos a empezar a trabajar con mi equipo. Que tal, Jorge? ¿Qué tal, Sonia? ¿Cómo estás? Hoxe vamos queimar moita suela, non? Hombre, vamos a ver como si el tiempo nos acompaña. Xa tes todo preparado? Todo, todo pero bueno. E eu como me ves? Estou lista? Algo te falta, eh? Que me falta? Que me falta? Que me vas dar? Vanme Si no comer os vamos mosquitos, uniformados. vanme comer os mosquitos. Vamos, nenos, rápido. Rápido, que si non vaime quedar moito pa facer min. Vámonos. Bueno, Jorge, con ese acentiño igual me vas dicir que eres de aquí de Galicia, non? A ver, de Galicia no soy, pero nací en Caracas, Venezuela. Pero mis padres emigraron en el 74 y yo nací en el 76. Fillo de galegos, entón. Correcto, de aquí, de Celanova. De Celanova. Ajá. Cerquita. Entonces eres de cercamiña tamén. Casi somos vecinos, entonces. Sí, eu son da la... meu pai é de cerca de Gomesende. Lo conozco, lo conozco. Sí. Sí, claro que sí. Moi ben, bueno, primeiro vamos a ver que vamos facer hoxe, que eu teño que ir, xa estou facendo gimnasia cos dedos dos pés, inda que a xente non me vexa. Hay que prepararse. Hoy llevamos un buzoneo, publicidad directa le llamamos. La publicidad va directamente al buzón del vecino, del propietario. O sea que, más que los dedos, hay que preparar las ganas de aguantar a los vecinos que nos van a echar la bronca y a regañarnos para echarnos del edificio. Bueno, entonces hoxe tócanos ir timbrar nos portales, non? Bastante, bastante, bastante. Hoy sí, vamos a conocer a mucha gente, seguro. Y a hablar con muchos por el telefonillo. E como se porta a xente? Como contesta? Depende, nos encontramos de todo. Los típicos clientes existen que te piden publicidad, les interesa hacer un estudio de mercado, por decirlo así, más que todo en esta época de crisis. Pois tedes que empezar polo cuarto, por arriba de todo, que sempre vades aos primeiros. Non hai máis pisos, sempre tocades no primeiro. Todos dicen lo mismo exactamente. Y de verdad que no lo sé. No sé si es la casualidad de que siempre coincidamos en el mismo número o que no hay más nadie en tu edificio. Bueno, chámome Horacio Barro González, son de Porriño desde fai moitos anos, teño 67 anos, levo no Club Ciclista Aspol Nova Caixa Galicia desde o ano 67. Vamos a facer, bueno, no club fago de todo, fago de director, de masajista, de mecánico, de todo. Buenos días, Horacio, Bos días. como andamos, home? Andamos ben. Onde De me vas momento. levar hoxe? Hoxe vamos te levar a entrenar aquí cos rapaces. A entrenar? A entrenar. Eu veño pa mandar, non pa entrenar. No, mandar mando eu. Como que manda usted? Non sei mandar moito, pero bueno, procuramos mandar. Mira, eu teño aquí preparado. O que me tes preparado? Aquí un culote, un maillot e o casco correspondiente para que poidas entrenar cos ciclistas. Vamos para lá. Veña, arrancamos. Vamos pa a pista de ciclismo. O que me espera hoxe. Uf, non sei se quedarei sin dentes. Nenos. Que hai que lle dicir a esta xente? Vamos. Non se pode falar por aquí, non oen? Por aquí tamén, pero o que pasa é que non teñen eles emisora. Ah, pero berrámoslle co couso este que comprei eu. Dille que pasen pa diante, dille. Pasar pa diante. Pasar para adelante, por favor, adelantarnos. Pasar por delante Diante del coche. coche. Bueno, entonces, Horacio, Vámonos, vamos. cóntame entonces un pouquiño. Bueno, aquí xa ves que pa entrenar, pois nós vamos detrás, tamén protegéndonos un pouco dos coches, porque sabes que o tráfico é moi peligroso. E non respetamos nada aos ciclistas, que ese é o gran problema a que veces temos non. todos. Tamén a veces os ciclistas tamén non respetan moito, que van moi parellos aí. Entonces tú comenzaches, tú fuches o fundador do club. Sí, con Guillermo Rodríguez Mito, que foi o primeiro presidente, despois hubo tres ou cuatro, e despois xa pasei eu a ser presidente, e de todo un pouco, non? Porque no club sabes que fai falta facer de todo. E despois hai xente moi boa que está comigo, que son masajistas, son mecánicos e todo, non? Pois casi era mellor que a mí me mandaras ao masajista. De masajista. Antes, no, Ai, mandarme ahora. Antes de correr, Antes de correr. entrenar. Bueno, tamén era bo. Pero eu creo que é mellor despois. Despois de que fagas o entrenamiento con eles, mandamos un masajista. Hola, eu son José Luis, traballo en Capones Aurora. Este é o vehículo que uso para traballar. Xa veño preparadísima pa aprender a manter esos capóns. Ai, eso está ben. Sí, que vamos facer entonces? E iremos repartir. Vamos repartir primeiro? Eu creo que sí. Eu despois quero que me enseñes, que eu quero ver como comen. Vale. Arrancamos, queres? Arrancamos. Pois veña, vámonos, vamos con alas. Vamos. Qué triste está el gallinero. El gallo de Morón está tristón porque la gallinita le ha dicho que no. El gallo de Morón está tristón porque mañana hay gallo con arroz. ¿Con arroz? Con arroz. Arroz con gallo. Gallo con arroz. Arroz con gallo. Gallo con arroz. Arroz con gallo. Gallo con arroz. Arroz con ajo y pimentón. Contanos entonces... Ai, primeiro teño que dicir unha cousa aquí á tele, eh? Que mira este rapaz, venme preparadísimo. Traime un cojín hasta na furgoneta. Eu pa min que é por si lle pego o sono. Que che parece? Home, non, oh. É pa Pois que vayas cómoda. É pa que vaia eu cómoda. Trátame como unha princesa, eh? Mira que sorte, que ben me tratan aquí en Villalba. Estou enamorada da provincia de Lugo. Este ano vou encantada con todos os luguesiños. Esa é boa cousa. Sí. Moi ben. A ver, Capones Aurora, en Villalba. Cóntanos que es ti en Capones Aurora? Eu? Sí. Pois eu levo a vida traballando alí. En Capones Aurora, porque é donde nacín, a miña casa. Sí. Sí, a Entonces miña tú mai é que eres? Aurora. Ajá, entonces artífice de todo é Aurora. Ou xa vén Sí. máis de atrás? Vén de atrás tamén. Sí. Sí, xa pero se bueno dedicaba o abuelo e a abuela. Sí, é desde que tamén estou eu na empresa, pois criamos capón todo o ano. Sí, ahora xa se cría todo anos. Todo o Porque ano. ao principio que empezastes criando solo por Navidades, non? Sí, solo pa feira do capón de Navidad, pero despois a xente pedíanos capón tamén durante todo o ano. E hai moitos restaurantes que nos piden capós porque os metérono en menús de bodas. Pois alí, metemos Entón, ahora cómese en vez de cordeiro, cómese capón, aquí nesta zona. Cómese capón. E non solo aquí, en Madrid tamén. Carai. Así que se te casas, ves aquí a Vilalba. Podemos facer unha festa igual sin casar, destas de pedir un capón con Ai, vino, non che parece? Aínda era tamén. mellor. Sí. E tú cando tes tempo de facer as túas labores de comercial? Depende de la carga de trabajo que haya. Hay días que no voy de jefe de equipo, se arreglan con tres equipos aparte de este y se hacen los repartos. Entonces ese día, en vez de estar libre en casa, lógico, me dedico a visitar a los clientes. Bueno, e traballaches sempre disto, repartindo publicidade? En Venezuela compaginaba con los estudios el trabajo en una multinacional y posteriormente, al venir aquí a Galicia, encontré trabajo en una fábrica de coches durante el primer año y después fue como entré en este mundillo. Tú sempre quixeches estar en contacto cas rodas. Las Todo ruedas sobre siempre me rodas, non? gustaron, todo sobre ruedas. Siempre estudié algo que me llamaba la atención, que era mecánica automotriz, como se llama la carrera en Venezuela, aquí ingeniería mecánica, pero sí, mecánica automotriz fue lo que estudié yo, lo que me gusta, lo que me llama, los coches. Que lle temos que Pa dereita, dille que entre pa dereita. Pa la derecha, por favor, pa la derecha. Ao final ves como mando, tamén. Non ves? É bo que manden as mulleres tamén, porque as mulleres agora mandan máis que os homes. A verdade é que Ah, aquí esta Cuidado tamén, que esta é a túa filla. Esta tamén é miña filla, atropellámola fora. E cuántos fillos tes? Teño tres, dúas fillas, unha casada, outro que anduvo tamén algo en bicicleta, pero despois deixou na categoría de cadetes, gústanlle máis as motos. Sí, que non hai que dar pedal. E despois Eu tamén. teño a máis vella que está casada, que xa teño un neto que a ver si dentro de pouco xa anda en bicicleta. Ten Gústalle, 6 polo anos. menos. Bueno, Pois que lle tira algo. Gustar tira, eu penso que sí. Entonces entrenarías a xente bastante famosa, non? Pois sí, nós aquí a satisfacción é grande no club, non? No club nos nosos comenzos pois estuvo Álvaro Pino, comenzou aquí con nós, que foi un Daquelas que había a canción aquela que Álvaro Pino comprou unha Vespino, sí. non? Despois de que ganou a volta a España, porque Sí. a verdade é que foi un bo ciclista. Despois Teixeira, Carballido, Manuel Carrera, os dos últimos pois Óscar Pereiro tamén empezou aquí. Non quere dicir que fora porque empezou aquí, pois que haya sido un campeón, máis ou menos sabíamos que iban Que iba a ser destacar, bos non? ciclistas Eso e tal. Despois, xa se lle ve, non? A xente sí, vese, eso sí. nótase. Sí, nótase, nótase. Entonces dixéchesme que ibas ti a Madrid. Sí. Despois hai pollerías ou restaurantes que incluso entregamos nós mismos. Ah, tes neste alí camión, un mercado feito entonces. E vas sí, ti? E vou eu. Pero me cago en diola, pero tú, tío, Hai se que dedicar a todo nesta vida. Críalos. Non me vas dicir tamén que os matas, porque os terás que levar ao matadeiro, digo eu. Teño que levalos ao matadero. Sí. Aínda teño que madrugar pa iso. E tamén non levas ti? Home! Noutro coche que non é este. No, Ou este non lévalos a vale. pé? No, é nun Nun desos, sí, remolque. nun remolque. O coche, turismo cun remolque, ala, po matadero á primeira hora da mañá. Sí. E entregan tranchos eles a casa, ou vas ti No, por vou eles? eu por eles. Tamén? Tamén. Pero tú dormes algún momento do día? Sí, pola noite. Bueno, ás veces. Tamén irás de festa, ou estás casado? Nada, nada. No. Eu vou de festa aquí, vou. Sí. Sí. Bueno, tes moza ou algo? Nada. Tampouco. Non tes tempo pa buscala. Xa ves, mira como estamos. Mi madre. Vamos ver tamén se che buscamos unha moza hoxe. Ai. Paréceche ben? Pode ser. Home, nunca se sabe, eh? Ahora aquí vamos a dejar a la gente ya repartiendo con su primera parada. Vamos allá. A ver, vamos a empezar a meter la publicidad aquí en cada uno de los carros. Aquí vamos a dejar a estos tres chicos. Sí. Vamos a hacer algo. Tú me vas a dar los paquetes de aquí al fondo. Pero é que xa se fai moita gimnasia. Bueno, por eso te digo que nos va a durar la espalda. Cuántos vos faltan, rapaces? Un. Solo? Muy bien. Ya ¿Ahora estos qué chicos... facemos? Nosotros ahora tienes dos opciones. Si haces mi papel, te vienes conmigo en el furgón. Sí. A dejar... A ir buzoneando otra zona y Vale. posteriormente a ir revisando lo que ellos han hecho. Vale, vale. Eso es lo que me gusta a mí, revisar. Y sabemos cuál es el punto en el que los vamos a ver posteriormente. Vale. Ya tenemos un cálculo de dónde Entonces van a llegar. seguimos na furgoneta. Claro que sí, por lado. ahora sí. Veña, hasta logo, rapaces. Bueno, entonces, que anécdotas tes así que che pasaran simpáticas? A veces vas a un sitio e che dicen: ah, eu conocía un ciclista de Porriño que era moi bo, que era rubio e tal, que ganaba moitas carreiras de ciclocross. Non me acordo como se chamaba, non me acordo como se chamaba, que era rubio así, que era de Porriño e tal. Home, de Porriño son eu. E como se chamaba? É que non me acordo, era así un tío rubio e tal. Sería Horacio Barros? Sí, ese. Era eu, claro. Estaba falando de min, pero eu... Pois como quedaría, tamén. tío? Sí, sí. Pero entonces ganaches moitas cousas. Bueno, aínda quedei Tú eres un fenómeno. campeón gallego de vez en cuando, así, cando me deixaban. 5 anos seguidos ou así. De ciclocross maiormente corría, tamén en carretera. Es que te me manter en forma, tú. Que hai que dar en bo forma exemplo. xa non me manteño moito, non? Gústanos comer tamén, eu que sei. Que pasou? Pois boa cousa, era ben sabelo. Que pasou? Non pasou nada. Caíunos un capón. Ah, non polo camiño non vou. No, quedaría dentro da furgoneta. Digo eu. Esperemos. Pero, ai, Dios mío, Dios santo. Non te Que pasou? asustes, non te Ibas asustes. sujetar, queres que paremos? Mira. Ah, non fai falta. Bueno, moi ben, e sempre te dedicaches a isto? Non, eu estuve traballando, eu estudiei empresariales, económicas. Sí, hombre. Sí. E despois fixen un máster en Santiago, Administración Financiera e Tributaria. Que xa me dirás tanto estudiar pa... Entonces pa tú ibas ser pa inspector de Hacienda ou algo deso, non? Sí, Eses ese que nos foden os cartos. Ese máster estaba orientado a eso. Sí. Sí, pero bueno. Pero eu o que non podo entender é como tendo eso te me posa meterlle comida aos polos pola boca. Explícamelo. Pero, pois eu despois estuve unha temporada traballando en Madrid, en banca. Sí. Incluso estuve 6 meses en Polonia. E que fixeches alá? Estuve traballando na Cámara de Comercio de Torun. E máis... Xa, entonces pilotas un mogollón de idiomas. Bueno, inglés. Inglés. O inglés xa tiras moi lonxe, eh? Sí, chegas a onde Sí. queiras, ao fin do mundo. Eu Fa falta ir a creo que China. sí. Home, eu creo que alí despois hasta facía falta polaco. De feito, estudiei, fixen un curso de idiomas de polaco. E non che gustou eso aquel? gustoume moito. Eu quedábame alí. É porque volviches? Porque eu... A min quen me pagaba era a Unión Europea. Era unha beca Leonardo da Vinci. Sí. Claro, se traballas cos soldos dalí non, Non va, non chega a peza pa o tacón. Sí, ostras, mira que dito máis bo, vou no apuntar, non chega a peza pa o tacón, eh? Muy bien, le vamos a dar aquí a estos chicos publicidad para que hagan otras calles, otro sector. Moi ben. Vamos allá. Hay que seguir subiendo y bajando el furgón. Vamos a ver. Carritos. Vamos a sacar dos perritos. Dios mío, pero... Mi madre, este calquera leva. Cualquiera leva, sí. Metemos ya la publicidad, mira. Vamos a meter... Dame otro paquetito de esos. Chinos mandarinos naranjitas. destes, ¿no? Muy ¿Cuántos bien. necesitas? ¿Qué más? Por ahora nos llega. Dame un poquito de papelitos de esos pequeños que hay ahí. Destes? Sí. Que ahora están tan de moda. Que ahora están tan de moda. ¿Cuántos tenemos aquí? Así Compro a ojo. oro. A ojo, ahí. A ojo. 350. Dios mío, no. Eu que Jesús. sei. ¿Cuántos hay? 250, vamos a decir. 250. Oh, sí, mujer, sí, muy bien. Así. Así. Venga. Y así todo el día, subiendo, bajando y conduciendo. Muy bien. Pois ahora que vamos, vigilar aos outros, a ver. Vamos a ver cómo van los otros chicos allá al final de la calle. A ver si necesitan algo máis. Veña, claro que nos sí, vamos allá. Venga, Adrián, venga aí. Venga, Adrián, vamos, vamos. Mira, xa... Xa se levantou sí. e todo. Que tal, Aurora? Vamos ao seguinte. Ai, que vida máis dura. Churro, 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 churro. A tope. Veña aí. Señora, non lle interesa un folletiño de propaganda así xa o leva pa casa? Vamos, vamos cacareando. Que tal é a media? Que tal é a media, Horacio? Ay, yo lo que quiero es un cachito pa' vivir. E dentro das túas aficións, que che gusta facer? A ver, me encanta mucho lo que es la mecánica. Cuando tengo tiempo libre dentro de la empresa, si estoy en horario laboral, lo típico, revisar el coche, el furgón, el motor, niveles de aceite, presión de aire, lo que sea. Y luego, ya cuando estoy fuera del horario laboral, en las noches, los jueves, clases de baile. E levas moito tempo? Estuve en una academia en el año 2005 y 2006 con presentaciones en Vigo, en el conservatorio. Yo los pies no los muevo, pero las caderas lo que quieras. Sí, pero neso consiste, eso que mola é mover as caderas. Eu fago ao revés, eu movo os pés o que tú queiras, pero as caderas non sei movelas. Un poco de práctica y ya verás cómo lo hacemos. Bueno, pois despois todo. darás tres ou cuatro nocións así básicas pa cuando salga este fin de semana. Pues no te preocupes, Sí. que las clases intensivas. A ver si temos aquí 5 minutos pa dedicarlle ao baile. Esperemos que sí, esperemos que sí. Ahora, en cuanto terminemos el reparto, cojamos a la gente, vamos al almacén, podemos bailar un poquito. Vamos ter Vamos. que facer un megáfono, Ai, bueno, que ahora están entretenidos, eh. Ahora Oiga. vamos a ter que vestirte a ti, eh? Sí. Non? Eu teño que quentar con ese que está aí. Ai, tes que quentar. No, ese non, ese, Ese non está ben da cabeza. Eu creo que está enfriando, sí, máis ben. Venga, mira que o día que fai estar aí tumbado. Tirado aí no suelo. Bueno, Vaya ahora pernas que teñen todos, claro. Sí, Eu cas miñas varillas, que vou Claro. facer eu da miña Sí, vida? as varillas tamén andan. Pero mañá xa non me vou ter das agujetas. Mira, aquel tamén ten varillas, o outro, hai de todo, eh? Sí, pero hai algún que ten unhas pernazas da vida. Sí, a verdad que sí. Bueno, paramos e xa te Vale. cambias. Bueno, voume cambiar Veña, entonces. Tú dime por onde está o baño. Cámbiate. Que me dixeches? O bar está alí abaixo, vai alí abaixo. Onde imos? Onde vamos ir levar ese reparto? E iremos ao parador de Villalba, sí. Estamos de camiño. E hai moita xente que se dedica aquí á cría de Ai, capóns. sí, pa Navidade sí. Ah, durante todo o ano sodes Durante poucos. todo o ano nós, de momento. Sí. Solo criamos nós. Naide se anima. Bueno, pero é mellor que non te deixes que non se animen, home, que si lévaste tú toda a palma e cómeste tú todo ao mercado, non che Xa. parece? Non vamos, aquí non vamos a animar a naide desta vez. Porque isto, cuántos capós tedes? Uf. Nunca te paraches a contar, Uns non? 3000, pode Sí, ser. home, sí. Ai, en total, sí, oh. E cuántos sodes traballando na granxa? Pois estamos os dous. Entre os dous solos dades atendido dos 3000 polos. E damos, oh. Ai, madre mía, vas morrer moi novo, carai. Con tanto traballo, tanta Home. presión nese corpo. Non se morrerá, oh. Ai, non sei, tú sabrás. No. Tú podes ben co traballo. Eu poido. Bueno, rapaces, xa estamos preparados pa montar en bicicleta e o que faga falta. Vámonos. Xa estou preparada, rapaces. Aí, muy bien, muy bien. Así, xa chegará. Bueno, ahora, Eu non vou chegar cos pés ao suelo, eh. Chegas así, chegas, sí. Pero isto como se colle? A frenar, frenamos aquí. Así. Así. Así, E ahora veña. cando haiga que parar, como veña, facemos? Veña. Máis rápido, dalle máis rápido. Aí, hai que entrenala ben, si non, non pode correr a próxima carreira. Dios! A tope. Veña Que aí. tal é a media? Que tal é a media, Horacio? Ai, la oscuridad. A ver quen chega a primeira meta ahora. Muy bien, muy bien. Pero bueno, Ala. vámola a levar, non? A próxima carreira. Vamos a hacer el recuento aquí Do en que el levaron, furgón. non? Sí, Moi ben. me quedan 6 paquetes. Sí? ¿Verdad? Entonces, ¿qué Entonces pos? vamos a hacer algo aquí. Ya habíamos acabado ese reparto, pues Cero. ya podemos tacharlo. Tachámoslo. Ya lo tachamos, terminamos toda esa Todo cantidad listo. de papel que nos habían enviado. Muy bien, ahora vamos a hacer algo más interesante. Vamos a revisar el trabajo que han hecho los chicos. Paso 1. ¿Cuántos vecinos hay en este edificio? Pois 12. 12. Pues vamos a ver cuántos tenemos. 1, uy, 2. No, tranquilo, tranquilo. 3, 4, 5 y 6. Correcto. Esta mecánica se llama mitad en cesta. Si hay 12 vecinos, dejamos 6 papelitos. Claro, porque todos non van coller. Correcto. Vale, pois temos que ir entregarlle máis papeles ahora, non? Y rápido. Pois veña, pois rápido, se hai que están enfriando, ahí parados se Non me enfrían. acaba comigo, tío, só me fai andar correndo toda a mañá. Aparcamos aquí como podemos. Que che parece? Aquí? Non hai outro sitio. Pero onde é? Aí, hai que entrar por aí. Ah, ese que está aí Sí, claro, é claro. que non hai outro sitio. Aquí... Vale, vale, ti para, tú eres o que mandas. Eu teño que facer o que poido. Vamos, vamos cacareando. Por aí adiante. Que? Ah, Lévala ti ou levo eu? Ah, no, Levo claro, eu. no, eu levo chunga. Ai, só Ah, eu. solo é unha, oh, Solo é outra é unha. pa outro sitio. Ah, vale, vale. Cerras logo. Mira que sitio máis bon... que cousa máis Ah, bonita, eh. Eu non sei quen foi o que colocou estas pedras, pero xa levou traballo. Sí. Vamos alá. Hola. Hola. Tira pa Boas diante. tardes. Vas pa diante? Eu pensei que vamos poñer aquí pa pesar. Sí, vamos a poñer aquí. Poñémonos aquí. Moi ben. Aí están. A ver que tal. Moi ben. Pois ahora vouche facer aquí unha batería de preguntas que vamos ver tú como estás posto ao día nesto da publicidade e estas cousas. Las que quieras. Sí. Las que quieras. Creo que estudié bien, preparé el cuestionario. Si non las sabes. <laughs> Vamos ver. <laughs> Vouche explicar, solo temos 2 minutos pa contestalas. Hasta me dan un aparato destes, un cuenta quilómetros, como lle chamo eu en vez de cronómetro. Temos 2 minutos pa facelas e son unha chea delas, entonces tú as que non sepas. Paso palabra. Eso, paso. Paso pregunta. Paso. Eu fago outra, vale? Ah, vale. Poñer o cronómetro, que isto aquí vai todo cronometrado, 2 minutos. Ui, menudas pruebas. Sí. Muy bien. Vale. Las que quieras. Estás preparado, Javier? Cuando quieras. Allá vamos. Que é máis grande, un flyer ou unha cuartilla? La cuartilla es un poquito más grande. Como debe sinalizar un ciclista unha manobra de xiro? Sempre coa man dereita, coa man izquierda, se vai pa un lado, se vai pa outro. Cita algún coñecido escritor galego que falara nos seus libros do capón de Vilalba. Álvaro Cunqueiro. Cita ao menos dous tipos de ritmo latinos. Dos tipos, salsa, bachata, cumbia, cha-cha-cha. A ver se te pillo nunha. Quen ganou o Tour de Francia no 2006? Ui, xa me pillas... Eu creo... Con que se ceiba un capón? Con maíz e pataca cocida. Ai, Dios mío, pero como me fallas este se eu dicía un cachondeo? Equipo Óscar Pereiro. Ai, Óscar Pereiro, Dios ai, mío, Dios mío, pero meu alumno, pero Horacio, Dios mío. por Isto sí que é favor. un fallo terrible, imperdonable. Quítame o carné. Cual foi o primeiro país sudamericano en proclamar a súa independencia da coroa española? Espero que sea Venezuela, no me equivoco. <laughs> Cal era o mote de Óscar Pereiro? Acordarás? Cascarilla, puxenllo eu, non me vou acordar. Complete o seguinte dito. Polo entroido lacón, polo Nadal Capón. Da Aurora. Como se chama a expresión breve e de fácil memorización que intenta resumir a mensaxe dun anuncio? Un spot. ¿Puede ser? O eslogan. En que mes ten que nacer un capón en Vilalba? Pa que valga pa diciembre? En mayo. Onde xurdiu a bachata? La bachata es creada en República Dominicana. Como? Si no me equivoco. Sí, eu si non che digo nada que están correctas. El año te lo podía decir también, pero... Sí. No, bueno, no tanto. <laughs> Bueno, ahora vouche facer outra que se xa non me acertaches a do Non me 2006. collas, non me collas en renuncios, eh. Quen Son moi ganou o despistado. Giro de Italia en 1992? Me cago en Dios, sí. Indurain. Indurain. Vale, como se chama o famoso tema que Carlos Baute interpretou xunto Marta Sánchez? Buah. Te pido, a ver, Dios mío, te escribo poemas Colgado en de tus mi manos. puño y letra. Ahí la Sí que o tienes. sabe. Completa o siguiente dito sobre o capón. Capón de 8 meses. Comida de reis. No. Este sí. Acertei. Moi ben, pois aquí acabouse a nosa batería de preguntas. Bueno, entón aínda Señor Horacio, aínda falloume menos mal. dúas moi importantes. A verdade é que sí. Eu en cuanto a fechas, non, eu creo que xa non me acordo o que fixen onte. Vamos a bajar a cargarlos y les puedes ayudar un poquito. Camilo, dame un poquito de papel. A ver, Camilo, Que hoy hay que... como vas? Muy bien, muy bien. Vas ben? Sí. Eu pódoche axudar, queres que che axude Claro, o a que repartir queiras, algo? o que sí. queiras. Pois veña, que facemos? Ao siguiente portal. Ao siguiente Te voy portal, cargando vamos. mientras tanto. Hola, correo comercial, puede abrir, por favor? Eu isto facía de pequena. Iso é o que máis mola, molestar ao veciño. Vamos ao seguinte. Ai, que vida máis dura. Podríanos abrir a porta, por favor? Moitas gracias. Señora, non lle interesa un folletiño de propaganda así xa o leva pa casa? Eu estou nerviosa. Vámonos. O meu non é meter. Bo día, mais traemos correo comercial. Vamos Ahora que nos nosotros. queda? Ahora a surtir a otro equipo en otro sitio. Pois veña, vamos, eu xa Rápido, estou rápido y rápido. agotada, xa non sei nin como camiñar. Arriba. Veña, ti dalle. Isto é estresante. Bueno, entonces vamos falar un pouco da túa filla Chus. Pois ela empezou de moi pequena, desde, non sei, igual 13 anos ou 14 anos. Bueno, leva ganado bastantes campeonatos galegos, tanto de carretera, contrarreloj, como ciclocross. E incluso nos campeonatos de España me parece que o mellor puesto pois quedou terceira nun, non sei se segunda en outro ou así. Ganou, leva ganado máis que ti ou...? Eu creo que máis que eu, sí, Sí. bastante máis, sí. E xa é mellor o alumno co profesor, eh? Iso tamén é bo que os alumnos saian aventaxados. Verdad? Eso dáche boa categoría. Sempre é bo que os alumnos sean mellor que o profesor. Claro, non che queda tempo libre. Na, prácticamente pouco tempo libre me queda. De vez en cuando. Pa tomar algún viño por aí ou pa dar un paseo moi pequeno, moi pequeno. Eu creo que levo toda a vida sin ir casi prácticamente á playa. Non sei o que é ir á playa nin porque no verano é cando máis actividade de ciclismo hai. E bueno, se tuveras que ir de vacacións, onde che gustaría ir? Bueno, Igual me vas dicir que querías ir ver o Tour de Francia. No, gustaríame conocer Brasil ou Argentina, eso sería unha ilusión que teño. Vamos alá. Hola, boas tardes. Vimos cheos de capós. E non traemos blog nin de notas nin nada. Non fai Tú xa falta. tes cabeza, Hai non? confianza. Ajá, vamos alá. Boas tardes. Hola, boas tardes. Cousa boa, sí, ahora que estamos na época empezamos. Moi ben. Empezamos con toda a caponada, eh? E que tal se nos porta José Luis? Ben, ben, moi ben. Ademais, con que o chame á 1 da mañá me contesta e me trae, sí, moi ben. Sin problema ningún. Sin problema ningún. Pois que siga así, verdad? Sempre Que é un servicio moi bo. Pois vámola deixar porque temos o coche no medio a medio. Parécelle ben? Ou hai que facer algo? No, non fai falta. Non fai falta nada, esto é unha maravilla. Home. Pois vamos seguir entonces, vale? Vale, Veña, gracias. Teresa, moitas gracias a ti. Chao. Buenas tardes. Gracias. Bueno, Jorge, ¿y ahora qué nos queda? Pues recoger a la gente y a casa, a descansar. Nos lo merecemos, ¿no? Unha tina con auga quente, pero aínda me queda por facer unha parte. Que si me deixas, levo teu. Porque xa fixen un trozo, teño que conducir. Me encantaría, yo ya estoy cansado, ¿eh? Pois veña, Venga, vamos. a recoger a la No, gente. pa onde vas? Tú sube por ese lado. Es la costumbre. Vamos. Bueno, ahora xa fixen, xa che axudei a descargar, ahora quédame facer outra parte do teu traballo. Ah, vale. Que é guiar. Ah, está ben. Non che importa? Non. Déixasme conducir? Sí. Ahora pasas ti ao comando. Pasas Vale, ti ao comando vamos. aquí. Bueno, ahora dá gusto ir aquí de copiloto, eh? Cuántas veces levas ido de copiloto? Moi poucas veces. A verdade é que moi poucas veces. Contadas. Porque claro, normalmente irás cheo de xente. Cando No, vades a algún lado. procuro levar pouca xente no coche, porque sempre levamos as neveras dentro e todo, e rodas, e o repuesto que vai aquí dentro. Entonces normalmente vamos dúas, tres personas. E a veces cuatro, porque a miña filla quere ir a ver unha etapa dunha carreira ou calquer cousa, ou outro amigo, ou algún patrocinador que quere ir con nós. Bueno, outra cousa, e si tes ganas de ir ao baño, como fas? A maioría das veces algúns fan mexan desde encima da bicicleta e van andando e mexando, baixando. Sí. Outros non son capaces e paran, pero procuran parar, cando para un xa paran todos seguidos. E entonces cando vai o pelotón moi despacio. Pois é complicado, e logo comer, e logo unha avería, pois queda atrás un espera polos outros. Tú agárrate, agárrate ao sillín inda que sea, que vamos como locos. A ti dache a risa, sin parar. A mí sí. Bueno, ya, e que anécdotas me tes pa contar? Non che teñen pasado así ningunha cousa graciosa ou simpática? Ai, sí, por aí? ás veces sí ó. Unha vez que iba cedo, era cedo, e encontro uns poucos na carretera. Pero jabalís? Non, poucos. Dos de verdad? Sí, bueno, dos que dos de iban a verdad son vender. todos, pero quero dicir... Había un coche que iba co remolque. Sí. E tuve, eu pitáballe, e o condenado aínda andaba máis. Corría máis. Pensaba que tiña eu presa. Claro, eu claro. era pa avisalo. Claro, de que estiba perdendo material. E despois xa lle dixen que home. E despois era eu, resulta que era eu. Era el o que os perdía. Iba os vendeu á feira. Mi madre. Tes que me enseñar eses pasos básicos do merengue. Porque sei que hai que mover moito os tobillos e as rodillas, non? Mejor mover las caderas. Los tobillos y las rodillas los dejamos para la salsa. Pues nada, hoy vas a ver el merenguito, que es muy fácil. Es un paseo por el parque. Sí. 1, 2, 1, 2. Eso es lo que vas a hacer con los pies. ¿Y ya? E xa está. Y ya está, es dar un paseo, es caminar, pero en el mismo sitio. Desfilar. Luego Vamos a ver dejarse si llevar. salimos. Vamos primero aquí a recoger a la gente que debe estar muy cerca. Ti ves por aí as maletiñas esas azules? Pues deberían estar las tres juntas y cruzadas Mira, de brazo. unha Ahí está hay aquí. una, dos. Dúas. Pues creo que son los afortunados que se vienen con nosotros. Moi ben. Bueno, ahora dirígeos ti. Entonces tú normalmente que lle sueles decir? Normalmente pola emisora, eles levan unha emisora aquí e xa lle falamos. Veña, hai que atacar fulano de tal, Juan, Antonio, o que sea. Entonces dicímoslle, Chus, ataca, veña, pasa Chus, de diante, Chus. Ir máis rápido un poquito. Xa non quedan forzas, veña, máis rápido. A xente ten que ter moita paciencia con vos, eh? Sí, a veces sí. Non? A veces sí, a veces a verdade é que eu reconozco que a veces vas estorbando, non? Sí. Pero a veces tamén te estorba un camión e máis hai que aguantar alí, Eu creo que igual e non eres queda máis o home remedio. de Porriño que máis se acordan da túa familia. Seguro. Estou convencido que sí. Mima. Venga, Adrián, venga aí. Vamos alá. Venga, Adrián, vamos, vamos. Mira, Xa se levantou e todo. Xa chegaron aquí os rapaces, vámolos cargar na... Que metan os carros Que e eso. metan los carros en la furgoneta, que se acabó el trabajo por hoy. Vámonos. Se acabó por hoy. Mañana es otro día. A ver, Jorge. ¿Qué pasó? Digo yo, mira, Xa acabaron con todo. Acabaron con todo mira, metemos los carros ya vacíos. Bueno, pois ora, que che parece se os deixamos descansar 5 minutos? Descansa, E poñemos esa música mentras eles se sentan e botamos aquí unos, Pues sí, es unos verdad. pasos deses así que dices tú que hai Se que me caminar. olvidó, pero habrá que poner la música, vamos Sí, allá. sí, vamos. A ver. Xa nin nos queren nin ver, cerraron a porta. Ahí está. Así solo. Y ahora el cuerpo es dejarse llevar. Viene una vueltita por aquí. Y ahora más fácil aún. Pasa por delante de mí. Ay, yo lo que quiero es un cachito pa' vivir. ¡Uepa! Vamos seguir que esta xente terá que descansar. Pa casa Non? que nos vamos. Se Así acabó que, el día veña, de hoy. Vamos. Estupendo. Non levarías medo? No, para nada. Con este conductor novel. No, non é tan novel, eh. Non, verdad? No. Entonces, a ver, donde anda a señora Aurora? Que tal, Aurora? Ben, e vosotros? Bueno, Aurora, eu veño aquí disposta a que me enseñes Sin todo o problema. que levas creado, eh? Sin que sei que problema. acá hai aí pa ver e dar e tomar. E logo. Vamos ver entonces, enséñanos un pouquiño as instalacións. E os poliños, a ver. Eu o que me Home, ben. pregunto é como é posible que entre os dous dedes levado todo isto. É costumbre. Sí, pero, mi madre, hai que levar lévase moito traballo, eh? Ou non? Dá moito traballo, pero xa estamos adaptados. É o que lle dicía eu a José Luis, que el quere marchar un fin de semana á playa, como facei? Como fai? Ai, roldámonos. Sí? Sí. Menuda canción que tes aquí. Estos que son, os de Navidad? Sí. Estos son os que tedes cerrados, que ahora metédeslle de comer. Sí, facémoslles unha amasada ás noites e á mañá e botámoslles un puñado. E despois tedes máis en libertad, non? Sí, teño máis aí, teño outras dúas naves e... Dúas naves, alá, pero eses están soltos, non? Sí, soltos. Vámonos ver hasta alí, podemos sí, ir, sí? Sin problema. Mi madre, menuda feira que temos aquí. Esta que é a túa casa, non? Esta é a miña casa, é un pouco o centro de logística do Club Ciclista Aspol Nova Caixa Galicia. Aquí é onde normalmente nos xuntamos para ir aos entrenamientos. Vouche explicar un pouquiño como temos Pois enséñame, dentro, así, enséñame que es... todo o que é a logística. Quero ver e saber, que eu desto de ciclismo entendo pouco, eh? Bicicletas, rodas de repuesto, aquí temos o que é a logística da roupa. Todo preparado. Temos taller aquí atrás. Vexo que aquí tes parte do equipo, non? Para ir a entrenar. Aquí é un pouco onde arreglamos as bicicletas, o taller, onde ven un mecánico quecho. Estes son algúns coches máis. Pero tedes moitos coches, non? Moitos. Aínda che vou enseñar outro coche máis que é o furgón. Mi madre, cuántas copas, eh? Trofeos, xa ves que hai, son trofeos de por equipos levamos moito tempo, desde o ano 67. Aquí hai máis bicicletas, o que é ciclocross. Pero tú das atopado as cousas nesta casa? Bueno, eu penso que sí. Vamos baixar esta xente tamén porque se vaya pa casa, non? Se acabó, esta gente ya puede marchar, hizo un buen trabajo el día de hoy. Encantada de coñecervos, chicos. Veña, coidarse moito, xa nos vemos por aí. Hasta mañana. Veña, hasta loguiño. Hasta mañana. Pois contigo, Jorge. Sí, se nos acabó el día. Acabouse os días. E as suelas dos meus zapatos, que xa teño que ir ao zapateiro levalas. Si no repartiste tanto, no te puedes quejar. Chegoulle ben, non digas eso, home, tes que dicir Ah, bueno, que traballei pues trabajó moitísimo. muchísimo, claro, trabajaste muchísimo. Caminaste como Pois nada, nadie. mira, felicitarte porque da verdad, ahora entendo eu porque levas aquí 7 anos, co difícil que é isto e que a organización que tes que ter, porque vales moito, eh? Eso intentamos, de que la gente, los clientes queden satisfechos y que la gente nos vaya aceptando cada día un poquito más. Bueno, tú teño que che devolver a camiseta. Es todo para ti. Así en el invierno te da calor y se te acercan los mosquitos. Pois moi ben, pois esto está perfecto. Un placer. Pois veña, a subirte e arrancar. Arrancó ya ahora Encantada, mismo. Jorge. Chao. Un placer. Cuidarse. Estes son os furgóns pa levar os ciclistas ás carreiras. E agora vas a mirar atrás como vai. Aquí é un pouco donde van as bicicletas colgadas, as rodas, aquí o frigorífico. É como tedes nevera e lavadora. Nevera e lavadora, porque normalmente nas voltas sabes que a veces hai chuvia e tal, dun día pa outro lávaselle a roupa. Chegamos ao hotel, conéctaselle corrente, como ves, está todo ben equipado. Estos son as plazas. Porque cuánta xente hai tes tú hoxe No aquí club, correndo? Correndo pois alrededor de 175 corredores. 175, e lévalos sí, en ti todas todos? as categorías. Bueno, eu e máis outro personal que está comigo. Ah. Vamos mandar a José Luis a que nos vaya a buscar un pouquiño de grau, que me apetece a min meterme aí no medio. A darlles de comer. A darlles de comer. Xa ven aí José Luis, todo preparado. Vamos alá. Churras, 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 churras. Aquí está máis enteiro, non? Churras, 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 churras. E aquí tamén lle tes o do beber automático. Sí, porque auga teñen que ter. Ah, estes, claro. Darlle a un interruptor e xa baixa, non? Funciona solo. Sí. E a comida tamén é igual, non? Baixa. Sí, isto sí. Quero dicir que sí. Sí, que tamén é auga automático. Un semiautomático. E isto todo o que no prepara con estas cordas e todo eso? Ai. Aquí o Hombre, Este rapaz vale, non sei o que vale, vale o seu peso en ouro. Hombre. Ou o doble, mellor dito. Do que pesa, digo eu. Sí. A verdad é que tes que estar moi orgullosa deste rapaz, ou non? Oh, eso non fora el quen facía tanto. Eu, Non podías. De feito, eu antes pouquiños pa Navidad xa ela. Horacio, levo todo o día xa facendo moitísimo deporte, ejercicio que nos anos que teño nunca debín facer tanto. Así que eu voute deixar, se che parece ben. Bueno, déixanos, pero non te olvides de nós, eh? Nós estamos aquí, e convidámosles pa cando queiras vir a entrenar Tes que entrenar un pouquiño máis pa poder participar en carreiras, si non estamos perdidos. Vale, pois veña, déixote que eu teño que marchar. Vale, estupendo. Cajón, ahora mira como vou levar os zapatos, eh. Ostra, menudo fallo. Sí, e logo? Aí á entrada hasta tiña unhas bolsas. É que eu que me te vía así pa poñer nos pés. Tú fixeches mo adrede, eh? Home, Eh. quería te ver alí. Isto era pa poñer nos pés? Sí. Voulle tirar das orellas a este rapaz. E tú dixeches, esta de Ourense vén toda fina cos tacóns non se mete alí. Home. Verdad? Bueno, hasta aquí chegou o noso día. Ahora que che Ai. queda facer? Ai, teño que seguir repartindo, sí. E quédache algo máis que eu che poda axudar antes de marchar pa quedar ben e facer a miña faena <laughs> completa? Como non seña meter unha caixa aí. Ah, pois vamos, veña. Ai. Ala, vamos, veña. Aló, vamos. Vamos meter esto. Este rapaz non para, o que eu digo. Esto, mi madre... Antes non me de que seña noite. Solteiro, non ten tempo de buscar moza. <laughs> Ala. Moi ben, pois veña, e sabes o que che digo? Cóntame. Que estou encantada de levar un amigo como ti de Villalba, Ai, bueno. porque eres un tío moi, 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 moi guai. Pois veña, non te entreteño, que si non... Bueno, veña, Moita Claudiñas. sorte. Hasta Chao, logo. José Luis, adiós. Ai, apagóusenos unha cámara. Hai que No, parar. no, sigue, sigue. Aí, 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 aí. Vou acabar caíndo, eh. 3 kilos, aí vai. Ai, estamos ben. Ay, yo lo que quiero es un cachito pa vivir. Ahora foise un amigo santo ao ceo. E hai aquí un couso destos de colonias. Isto tamén é pa que os ciclistas se boten colonia. Isto é pa flipar, colegas. Eu pensei que o tiñan en plan. Ai, non, é duro, eh, de verdad. Axúdame o bigote. Hola, bos días. Mira, son a presentadora do programa Sobre Rodas e vimoslle traer publicidade pa meter nos buzóns. Podríanos abrir a porta, por favor? Aí, venga, aí, venga, aí, venga, aí, venga muy bien. Moitas gracias. O que hai que facer é dicir que estamos na tele, non ves? Todo aberto, non hai problema. Bueno, xa podemos ir pa volta a España, pa o ano. Sí, eu creo que sí, eh. Ala, listo. Oh. Sonando un móvil. Pero como che deixaron ter o móvil encendido? Aquí no puedo apagarlo ni un segundo. A ver, tú atende, atende. Sí? Que sitio máis chulo, eh? Vou ter que vir aquí un día pa que me invites a cenar, que che parece? Ai, estaría ben. Sí. Cando? Eu que Cando sei. ves? Bueno, eso falámoslo despois ti e eu solos Ah, vale. sin cámaras. Paréceche ben? Vale. Pois veña, vamos seguir ao noso. Veña, o noso.